o que pretendemos é promover a cultura galega en Vigo, porque aquí quero recuperar unha cita de Álvarez Blázquez en Vigo, en súa historia de 1980, que dicía: "Suizos precipitados, por fortuna non vixentes, fixeron crer noutro tempo que a cidade de Vigo estaba dotada exclusivamente para o facer os negocios materiais, dando de lado o seu espírito. Tan flagrante erro non precisa hoxe ser posto a debate, cando a realidade demostra a polifacética dedicación das súas xentes e das súas institucións a tarefas culturais de todo tipo." Isto, escrito en 1980, ten un valor especial, non? Tarefas culturais de todo tipo que fixeron de Vigo vórtice de captación nas correntes da pintura, o teatro, a música, a produción editorial, a tribuna, o cine artístico e canto. En suma, significa nos nosos días tensa vida espiritual dentro de Galicia. Non citaba nesa relación de artes, non citou a poesía, expresamente, ainda que seguro que en mente a tiña. Precisamente unha actividade que nada menos que xa hai 700 anos se desenvolveu en Vigo ou tivo a Vigo ou ao mar de Vigo como protagonista, non? Seguramente algún de vos, alguna de vos lembra cuantas sabedes en mar amigo traídes conmigo ao mar de Vigo e bañarnos nas ondas. Pois desde Martín Codas, desde hai 700 anos, o mar de Vigo transita pois por poemas diversos, Krukenberg ou Cácamo, que recupera o mar de Vigo para facer unha crónica do espanto do asesinato dos represaliados no 36, non? Ou ese Vigo utilizado como metáfora de comunicación. Oxe, tócame estar presentándoas e eu quero recuperar que a primeira vez que me sentei deste lado da mesa, nesta sala, foi hai 24 anos, falando desde abril, e era porque no ano 87, dicía antes que esa cita do ano 80 de Álvarez Blázquez, un ano importante para a produción poética do noso país, e en Vigo, no ano 87, teníamos a preocupación, os que daquela escribíamos poesía, éramos uns absolutos descoñecidos, de que, claro, Vigo soaba, ou do que se falaba en Vigo era de cousas tales como Madrid se escribe como V de Vigo, de cousas deste tipo, e entón, recordo que a primeira vez que me sentei aquí foi para participar nun recital que se titulaba Na cidade Espira, cun manifesto incluído no que contestábamos que esa cultura, esa movida viguesa non iba con nós, non tiña nada que ver con nós, e que nos queríamos facer outro tipo de cultura, participar de outra cultura, evidentemente cultura feita en galego e pensada en 25 anos despois volvemos con este pretexto, este título así, digo en verso, a cidade como factoría de produción poética. Convidamos as escritoras que nos acompañan hoxe. Eu nunca me cuestionase se había que facer visible a poesía, porque sempre entendín que a poesía é algo que non ten que ser necesariamente para ser transmitido en público, aunque ese necesariamente casi está aí posto por si acaso. Pero, e que o propio feito de que ti decidas ler, ti ou alguén, lea os teus poemas en público, facéndoos presentes en un momento e diante dun momento e un lugar, diante dun grupo de xente, en un espacio contextualizado, que un pouco tamén os espacios condicionan aos poemas, as lecturas e tal, bueno, sin determe moito, pensaba que eso xa é síntoma de que a poesía necesita ser visible. O cando menos a visibilidade é algo que xa cae ben na poesía. Unha vez nos poñamos diante do público a ler un texto noso ou dun amigo ou de Cortázar porque nos gusta moito, defendemos un pouco esa idea, a que só sexa nese momento, de que a poesía necesita esa ser visible. Pois, tamén dunha forma así, sin nada forzada, como non había esas, ou eu non sabía encontrar actividades relacionadas coa poesía nas que entretenerme, é certo que sí coincidía con elas, coa súa iniciativa do Círculo Aberto, pero nunca coincidí en data, porque sempre o pasía unhas datas que nunca pude. Pero entón, un pouco de maneira natural, empezou a xurdir a posibilidade de facernos algo que nos gustase, non?
E eu creo que esa é tamén a labor do poeta, sacar a poesía fora e que a xente pode participar dela. E xurdiu esa historia Nos falta a idea de que a poesía é case non, a poesía é un xeito de vida, é unha forma de vivir. Entón, cando vou pola rúa e vexo unha pintada dese tipo, eu quedo alucinada mirando para esa parede. Alucinada ata tal punto que teño que coller un móvil, sacarlo do peto e sacarle unha foto a esa pintada e logo conservar, non? De feito, bueno, penso que algún viandante que outro me pensou que estou un pouco tornada. É un tema de compartir gustos ou afeccións ou non compartidas. Penso que a poesía está como, vou facer unha metáfora que non está aí moi construído, pero creo que é o xénero relegado case ao inferno por excelencia. A mí penso que é responsabilidade dos creadores e das creadoras facer a poesía visible. E aí tamén teño que reivindicar un feito, non? Que os medios de comunicación, en especial, en concreto a prensa, non nos axudan moito. Por non dicir que non nos axudan prácticamente nada. A semana pasada, por poñer así un exemplo práctico, a ser algo pragmática, non? Foi o Día da Rosalía. Concretamente, nesta mesma sala en que estamos agora, houve un micro aberto. Todo público, houve unha lectura, era un acto organizado pola Asociación de Escritores en Lingua Galega, e despois dunha lectura dun manifesto que precisamente fixo Marta da Costa, había unha serie de escritoras convidadas, e logo había un micro aberto que todo o mundo podía subir aquí a ler un poema de Rosalía. Éramos 5, 6, 15, éramos 15, me estaba tirando un pouco da foto. Éramos 15. A prensa, xa non é que non pasara por aquí, é que vos enterastes de que aquí había un micro aberto, e que a xente prácticamente seguramente ninguén se enterou porque non nos fan nin caso. Hai cuantos combates que fixemos, guapos contra feos, ciencias contra letras, proletarios contra burgueses, que máis se me queda algo atrás? Montañeses contra pescos ou peixeiros. Entón, bueno, se tratase de presentar así unha proposta simpática e atractiva. As que conducen o acto son María Lado e Lucía Aldao. Logo sempre levamos músicos. Levamos a Oleo, César Carrasco, pintora, en directo, que é María Longa, e que adoita facer unha obra de arte en directo, non? Que iso é algo como así, que a mí me parece... A poesía hai que levar a rúa e nesa tarefa no que estamos o penúltimo acto, Grupo de Acción Poética, que empezamos con esa idea, un espazo aberto para todas aquelas persoas que quixeran participar, que nestes actos xuntamos música, poesía, etc. Todo que se che poida ocorrer, non? Realmente non estamos pechados a nada, non? Nel, teñen participado xente de Portugal, de Galicia, etc. Entón, o grupo poético, o penúltimo acto, está integrado por Enrique Leira Chá, por Rosa Negra e eu. Levamos no Café UF uns 2 anos, antes se facían outro tipo de actos, os encontros, logo, dende maio de 2010, comezamos un ciclo poético nesta línea que temos. O que quero convidar a todos os aquí presentes que queran participar, que o próximo 12, vou facer o mesmo, facer publicidade, que o 12 de marzo temos un novo círculo poético aberto, precisamente eso, que aquí hai que levar a poesía a rúa, e que nesa tarefa estamos, que intentamos facelo dende a nosa humildade, intentamos facelo o mellor que podemos e que a poesía realmente poisimos a todos a entrar na poesía diaria, na poesía das pedras, dos árbores, da chuvia, que aquí chove tanto, agora son chove tanto, a veces parece que cambiou un pouco o clima, pero realmente eu creo que Galiza é moi poética, solamente de la paisaxe xa invita a escribir.